Castelo da idade media. Primeiro empezade por fora, vale? Que temos fora? Vale, temos casas, Árbores, un puente levadizo, un río e o río, vale? Por que había casas fora e casas dentro? casas dentro. Sí que hai casas. A ver, as casas que hai fora, por que non estaban todas... Por que estaban algunhas fora? Porque sí. Porque os colocamos así. Explicámoslo antes. Vale, moi ben, sabéis o que atendedes. Seguide explicando, temos o puente levadizo e que máis? Antorchas, porque antiguamente iluminábase con antorchas, non con bombillas. Vale, tedes unha antorcha, moi ben. A bandeira de Galicia. Vale, a bandeira de Galicia, ese castelo estaba logo en Galicia. A torre donde Ainda que esa bandeira non estuvo aprobada na idade media, esta bandeira aprobouse no ano 1981 co Estatuto de Autonomía. Vale, pero ahora estamos en Galicia. Bueno, venga, continúa. Aquí donde dormían os reyes. Vale, como se chamaba isto? Era que? A torre de que? Paso na torre de Pisa, yo. Dixeron a torre do homenaxe, dixeron nos anteriores grupos non estaba desatentos. Te pensas que me vai a acordar todo iso? Era que, onde? Donde dormían os reyes. Vale, onde comía e dormía o rei. Vale, dentro tiñamos a zona amurallada do castelo e habería algo máis aí dentro, ainda que vos non o fixestes, que máis habería? Habería casas e que máis? Establo, vale, para que? Para guardar que? Os cabalos, home, se tiña que salir o rei. Algo máis? Aquí salía andando que era pouco. Había un pozo. Feita de poliespán, De cartón. Césped artificial. casa de cartón, césped artificial. As casas de papiroflexia. As pedras son pedras. O jardín de Nerea con madeira. Acabaste de que as pedras o jardín de Nerea. Non, son moitas. Os árboles están feitos de polispán.